A retención do 5% do soldo dos funcionarios municipais para amortizar débeda do Concello de Taboada foi asunto que se tratou no pleno extraordinario celebrado pasado sábado. Unha medida que forma parte do plan de reducción de déficit instaurado polo goberno socialista o ano pasado. En Taboada, a retención dos soldos cifras en 30.000 euros. O tema era o das retencións que lle hai que facer ao personal dos concellos pola orden aquela do ano pasado do Zapatero, no que se retinía un tanto por cento do sueldo aos funcionarios. Ese diñeiro vai para amortizar a deuda do Concello, non? E simplemente era aprobar ese punto, que era un importe de 30.000 euros que se lle retuveron aos funcionarios pola orden esa que dicíamos do goberno Zapatero do ano pasado, e para a amortización de deuda. O punto foi aprobado por unanimidade de todos os grupos agás o BNG, xa que o concelleiro non estaba presente na sesión plenaria. Foi o único punto que se tratou e a urxencia do mesmo foi debida a que ten que estar publicado no BOP e exposto ao público antes de que remate o ano en curso. Eso ten que estar publicado no boletín oficial da provincia antes do día de final de ano. Entón ten que ter unha exposición de 15 días, entón por eso era a urgencia do pleno, non? Pero este non será o último pleno do 2011 en Taboada, xa que este Concello celebrará a derradeira sesión ordinaria do ano o vindeiro luns 26 de decembro.